Que a Deputación e o Concello de Pontevedra tiñan unha relación positiva era algo máis que evidente, pero para demostralo o alcalde e a presidenta da institución provincial renovaron esta mañá o seu acordo de colaboración. O fixeron co obxectivo principal de que o goberno municipal poida desenvolver aqueles proxectos que considere prioritarios. Que sigamos firmando convenios naquelas cuestións que o Concello de Pontevedra decida. Lle corresponderá ao alcalde de Pontevedra, porque estivemos falando das liñas xerais máis importantes que o alcalde quere desenvolver e que quere que participe con recursos a Deputación de Pontevedra, pero eso lle corresponde ao alcalde. A presidenta e o alcalde decidiron que neste mandato non asinarán un protocolo de colaboración, como si se fixo no ano 2015. Carmela Silva comprometeuse a dotar unha partida fixa anual nos orzamentos provinciais aos que imputar os futuros convenios entre ambas partes. Iso si, a cantidade será similar á anterior, arredor de 10 millóns de euros. Para un alcalde ou alcaldesa, saber que conta con un determinado número de unha cuantía económica segura durante o mandato pois é moi importante porque planificas as cousas de outra maneira e se ademais de todo eso se axilizan as cousas por utilización de mecanismos que a Diputación ten respecto a certas obras, sobre todo de infraestructuras viarias, etc., pois moitísimo máis. Por lo tanto, isto vai a ter continuidade no próximo mandato con cifras máis ou menos semellantes e con obras algunhas que están xa previstas e outras que ao longo do mandato pois, a mellor teremos que variar. De cara ao futuro, nin a presidenta nin o alcalde quixeron adiantar cales serán os primeiros convenios que asinarán ambas administracións. O que si deixou claro Miguel Anxo Fernández Lores é que a mellora integral de Mollabao, a rede viaria de Montecelo e o pabillón deportivo da Parda son os tres proxectos máis avanzados. A actuación de Mollabao, que é un convenio que está sin asinar e que esperemos que poida facerse un plazo máis curto posible. Todo o que ten que ver coa rede viaria arredor de Montecelo, que iso vai a ser tamén unha prioridade, e outra prioridade para min, a mí sempre me dicen que non é para min, é para Pontevedra, e para esa capacidade de Pontevedra que ten de organizar eventos deportivos, de organizar campeonatos e o nivel de cidade do deporte que é Pontevedra, pois é o pabellón da Parda. Tras esta reunión, a presidenta da Deputación deixa plena autonomía ao Concello de Pontevedra para decidir cales son as actuacións prioritarias. Deste xeito, o convenio entre ambas administracións soamente se asinará cando os proxectos estean listos para licitar.